Ten saliente a mesa. Buenos días a todos. Ui. Home, xa ves. Xa empeza a haber cambio de sillas, Eu vou ir por a luz. Sí, sí. Ben, bos días a todos e a todas. Vamos dar comezo a esta sesión extraordinaria e urxente que ten por obxecto a solicitude da subvención ao Ministerio para a Transición Ecolóxica e o Reto Demográfico no procedemento regulado por a Orden TEZ 934-2022 e a TEZ 919-2023 para proxectos de mellora da eficiencia do ciclo urbano da auga, cuxo prazo finaliza o día 13 de decembro. Entón, como primeiro punto da orde do día, hai que votar a aceptación da urxencia da sesión. Entón, bueno, como xa acabo de ler, a urxencia da sesión ben determinada por a necesidade de adoptar un acordo plenario para que podamos acollernos ao PERTE da auga coa empresa Espina y Delfín. Nunha primeira convocatoria solicitámola con outros concellos e non nos foi concedida, e nesta segunda convocatoria pois a opción que temos é solicitalo, que presenta a solicitude a empresa concesionaria, e, bueno, o que se trata de votar neste primeiro punto é a urxencia da sesión. Entón, votos a favor por unanimidade. O punto seguinte sería a aprobación da solicitude de participación no procedemento, pero como non foi sometido á comisión, temos que proceder previamente a votar a inclusión deste punto na orde do día. Votos a favor da inclusión? Por unanimidade tamén. Entón voulle dar a palabra aos voceiros para, en primeiro lugar, ao concelleiro de Servicios para que nos dé a explicación. Grazas, alcaldesa, bos días a todas e a todos. Tamén, bueno, pues, as persoas que nos poden estar vendo a pesar destas horas mañaneiras a través da internet, a canle de YouTube do Concello de Vilalba. Como esbozaba a alcaldesa, é a segunda vez que o Concello de Vilalba participa nesta convocatoria dos PERTES dos plans estratégicos para a recuperación, a transformación económica, a resiliencia que puxo en marcha o Goberno do Estado con fin de dar cumprido a xestión dos fondos Next Generation da Unión Europea. Concorremos xa hai uns meses á primeira convocatoria, non foi estimada a solicitude, e desta vez miramos de cambiar un pouquiño a estrategia e o rumbo para a súa solicitude. Seguimos na teima de poñer ferramentas de traballo a medio e longo prazo na xestión integral do ciclo da auga. Neste caso entendemos que non hai a entidade que máis sabe de como está o ciclo da auga en Vilalba é a empresa concesionaria, a concesión indirecta para o servicio tanto da captación como da depuración, que é Espina y Delfín, e para elo, dado que esta convocatoria tamén anterior era unha convocatoria público-privada, entendemos que xuntándonos ao PERTE desta empresa en conxunto con outros 8 concellos das 4 provincias de Galicia, vamos a ter ese plus, esa diferenciación técnica importante de cara a ser considerado. Pasouse vos, creo que na propia convocatoria, un esbozo do que vamos a acordar hoxe aquí neste pleno, espero, agardo que así se acorden, que van dende o establecemento dun plan de emerxencia ante situacións da seca como de vigilancia dos planes sanitarios e da xestión da auga, da calidade da auga, do consumo humano, anta a recuperación, rexeneración da auga unha vez que se utiliza, ata unha realidade aumentada das instalacións e do ciclo da auga permanente no Concello.
Trátase, pois, de aportar tecnoloxía digital e da información para mellorar a eficacia, a eficiencia e a calidade dos servicios relacionados tanto ca captación, ca distribución, co tratamento e ca reutilización da auga. Son 25 puntos, 25 apartados deste plan que presentamos, deste proxecto que presentamos, con máis de 150 ítems, máis de 50 actividades a desenvolver en todas elas. O importe da axuda solicitada é 1.500.000 euros, e ben o importe total ascende a 1.556.347,69 euros. A memoria un pouco máis detallada, se calquera concelleiro quere ter acceso a ela, pois eu lle facilito sin ningún problema, onde podemos explicar onde se reflicte o alcance deste proxecto. Seguimos como ferramenta indispensable para o futuro. O ciclo da auga é prioritario para este goberno, para o desenvolvemento futuro do Concello, polo tanto, pedimos a aceptación por unanimidade, se así o entenden, de todos os grupos municipais deste acordo que pretendemos para a solicitude deste proxecto. Polo tanto, quedo a vosa disposición, a súa disposición para calquera situación que queiran comentar, e dicirles que queda tamén a disposición vosa, como vos dicía, a memoria que temos xa establecida para todas as actuacións que se prevén neste caso. Nada máis. Partido Popular. Moi brevemente, bos días a todas e todas. Nada, dicir que estamos totalmente de acordo co que acaba de expoñer o concelleiro Eduardo Vidal. Creemos que unha mellora ou modernización do servicio tradúcese directamente nunha mellora para vilalveses e vilalvesas, e, polo tanto, o noso voto vai ser a favor. Bénega. Favorable. Sí, agora. O noso voto vai a ser favorable tamén neste punto, sí. Mirada aberta. Ben, na liña do que apuntaron os compañeiros voceiros, e concordando absolutamente co plantexado polo concelleiro dos servizos, o noso voto será favorable. Agradecer a disposición dos grupos da totalidade da corporación municipal e, emplazarnos, desexar que desta volta teñamos a sorte de ser admitidos e de ser concedido este plan, que é ni máis ni menos que mirar hacia o futuro con novas tecnoloxías e novas información do que de alguna maneira teríamos que realizar tamén como Concello en poucas datas. Teníamos que tamén empezar a facer estes traballos por nós mesmos. Se ainda encima conseguimos que estar financiados con fondos externos, será mellor que mellor. Moitas grazas a todos. Entendo que, como xa todos os grupos manifestaron a súa postura, e agradecendo, como dixen moitas veces, que fomentemos os puntos que nos unen e que haxa unanimidade, sobre todo nun tema que se trata de facer unha solicitude dunha subvención para mellorar o noso ciclo da auga. Entendo que procede a votación deste punto, que é a solicitude de participación no procedimento regulado por esta orde para mellora no ciclo da auga. Votos a favor? Aprobado por unanimidade. Non habendo máis asuntos na orde do día, levantamos a sesión. Grazas. Que nos poden oír.